O proxecto de rehabilitación das casas modernistas da illa tenta recuperar o tempo perdido. Coa licitación xa en marcha, o proceso quedou parado polos reparos que puxo o Patrimonio que obrigaron a reformar o proxecto. Esta mañá a situación desbloqueouse. O Pleno Insular apoiou o levantamento da suspensión desa licitación da obra. A proposta dos socialistas contou co respaldo dos populares e do BNG. Agora, con este trámite xa superado, a reforma das 3 vivendas sairá de novo a licitación. Se propón o levantamento da suspensión do procedimento de licitación da obra, da rehabilitación das vivendas números 1, 3 e 5 da Rúa Marqués de Bradomín e a publicación do anuncio da licitación no perfil do contratante do Concello e o boletín oficial da provincia con carácter urxente aos efectos do inicio do prazo da presentación das ofertas. Está na documentación do Pleno a autorización definitiva de Patrimonio, os certificados das aprobacións das correccións, os anuncios de suspensión de licitación e as aprobacións da suspensión da licitación da contratación da obra. Patrimonio deu o visto bo definitivo ao proxecto de rehabilitación das casas despois de que o Concello fixese varias correccións no documento inicial sobre os materiais que se pretendían empregar na obra. Recuperar todas as pilastras de pedras e muros mantendo o número da disposición das orixinais, isto é, os muros e as pilastras que soportan os tellados, os futuros tellados que agora non existen, dos pilóns de salazón da parte traseira da casa de Godai e que a actuación sobre o pavimento destas naves deberá realizarse un levantamento previo dos elementos mantendo in situ sin desmontar todos os elementos, canles, desaugues, canalizacións, etc. da zona de salazón. Tanto o grupo de goberno como os da oposición coincidiron na necesidade de axilizar o proxecto de restauración dos inmobles. Se todo vai segundo o previsto e se non se produce ningún novo contratempo, as máquinas deberían estar xa traballando nas casas modernistas antes de que remate este ano.